cultura Sege. Vou ler do meu libro As Voces da Auga, que conecta a cultura chinesa coa cultura galega, un fragmento que fala dos soños. Li non pensaba nada. Son as extrañas razóns polas que para algunhas persoas a vida se converte nun xaxún de soños. Había unha lenda que seu pai lle contara cando era nena. Nela falaralle dunha anciá que tiña unha cesta chea de soños, porque repartía cada noite dendo anoitecer ata o amencer. A anciá tiña soños para todas as persoas, soños rosas para as nenas e os nenos presumidos, soños brancos para as nenas e os nenos inxenuos, soños vermellos para as parellas de namorados, soños frescos, soños rancios, soños alegres, soños tristes, soños de todas as clases e tamén soños terribles, deses que se un non acorda a tempo, morre, explicaralle Weisú anos atrás, e soños que duran un segundo e que o que o soña suspira, soños como longas estradas, soños como acordares esfuracados, soños usados que os que o soñan sempre soñan o mesmo. Aquela anciá tiña na fardela todos os cantos soños existen. Ao se lembrar da historia da vendedora de soños, a moza sentiu como que a anciá da historia que seu pai lle contara, na súa repartición de soños, se esquecera dela e non lle entregara ningún soño, privándoa a sí mesmo da posibilidade de soñar, ou a que o peor, condenándoa coa súa neglixencia esquecedía a unha vida de xaxún de soños.